Bueno, pero como se sabe se isto sería ou non existe unha máscara posta? Bueno, pois moi bo día a todas e a todos. Grazas ás que estades aquí, a que estades aquí na rolda de prensa e tamén ás que estades a seguir polo streaming na rolda. Veño presentar unha moción que o Grupo Municipal de Compostela Aberta levaremos ao próximo pleno, o pleno do mes de marzo, que é o próximo xoves, que ten por obxectivo que se garanta o dereito á información que temos os grupos da oposición para realizar as nosas funcións que temos encomendadas de fiscalización e control do Goberno. Dereito que neste mandato de Sánchez Bugallo estáse a incumplir de forma escandalosa. Douse claramente un paso atrás en comparación co mandato anterior, un paso atrás en transparencia, en facilitación da información municipal aos grupos da oposición, non? Unha facilitación de información que ademais teño que recordar que é obrigada pola norma e porque hai diversas sentenzas en varios municipios onde se lle obrigaba ao Goberno a facilitar a documentación solicitada aos grupos da oposición para facer as súas funcións de fiscalización e de control, non? Dende Compostela Aberta consideramos que os principios de transparencia, os principios de acceso a información e as normas do bo goberno deben ser os principios que risan calquera administración pública, non? Non é isto algo novidoso, está recollido na normativa municipal, está recollido no regulamento orgánico que rise o pleno, pero non se está a cumprir, estáse facendo caso omiso desa normativa, non? No artigo 14, por exemplo, do regulamento municipal establécese o dereito das concelleras e concelleiros a obter información que este no poder de servizos municipais e se esa precisa para o desenvolvemento das súas funcións de control e fiscalización. Mais o Goberno do Partido Socialista pon a trancos constantes e continuos a oposición para acceder a esta información, ven sendo, dende o principio, a práctica habitual do Goberno de Bugallo, que supera amplamente os prazos que existen no regulamento para atender preguntas por escrito. Por poñer un exemplo, no ano 2020 unha mostra, no ano 2020 de 21 preguntas que realizamos ao Goberno por escrito dende o Grupo Municipal de Compostela Aberta, de 21 preguntas, só 7 foron respondidas no prazo dun mes que hai para responder unha pregunta escrita, o cal provoca un entorpecemento importante na intención e nas funcións do Grupo Municipal e dos tres grupos municipais, porque son queixas que tamén nos teñen trasladado dos outros grupos, non? A normativa municipal tamén recolle que as solicitudes de información entenderánse admitidas por silencio administrativo se non se notifica unha resolución denegatoria nun plazo de 5 días. A partir deste prazo, os concelleiros e concelleiras poderíamos solicitar ao órgano competente que nos diga en que dependencia podemos revisar esa documentación, non? O Goberno nunca emite solicitudes, resolucións denegatorias, nunca son emitidas, mais tampouco nunca nos indica onde podemos revisar esa documentación. Temos que facer reiteradas peticións para poder ter acceso á información. Temos que reiterar tamén nos diferentes departamentos e mesmo tamén na alcaldía, sobre todo, que parece ter sempre a última palabra sobre que podemos ou non podemos consultar dende a oposición, non? 3 exemplos. Un informe da execución da Ordenanza de Garantía Básica de Políticas Sociais solicitado no mes de outubro. Tivemos a resposta, por fin, no mes de xaneiro, despois de 6 peticións reiteradas. O informe da nómina de outubro do 2020 en febreiro de 2021. O acceso aos expedientes dos fondos europeos da EDUSI tamén. Igual, de outubro do 2020 a febreiro do 2021. Existe un claro paso atrás en materia de transparencia por parte do Goberno de Sánchez Bugallo, non? Esta actitude, ademais, do Partido Socialista contrasta enormemente coa que o Goberno de Compostela Aberta mantivo no anterior mandato, porque eu quero lembrar que en abril de 2016 o entonces alcalde asinou un decreto que tiña como objetivo facilitar e agilizar este acceso á información. En este decreto, que foi acordado, ademais, con todos os voceiros, pois indicábase que a información solicitada debería ser facilitada dentro dos 5 días seguintes
da súa solicitude. E agora estamos durante meses esperando e reiterando, en algunhas ocasións case a diario, que nos envíen esa información. Este modus operandi que ten o goberno, pois o modus operandi que ten prácticamente en case todo, dende a solicitude de información, as preguntas, a documentación que envía as comisións. É unha estrategia que se traduce nun atraso e nun entorpecemento de calquer tipo de acceso á documentación que é municipal, que debería ser pública, que debería ter acceso todos os grupos en tempo e en forma, non? Fai pouco, nunha reunión do Refuxio de Bando, do Padroado do Refuxio de Bando, a concelleira Esther Pedrosa enviou a documentación que necesitábamos con menos de 2 horas, cunha hora e media de antelación, cando o regulamento indica 2 días hábiles, non? Temos estado en comisións debatindo puntos que nin siquiera habían enviado a documentación e que despois irían a pleno. Bueno, como decía antes, o procedimento do actual goberno supón un enorme retroceso ao establecido no anterior mandato, non responden en tempo e en forma, a pesar de que facemos reiteradas solicitudes. Os responsables técnicos descoñecen tamén as peticións que facemos dende os grupos municipais da oposición, e todo isto se transparenta en un atraso de meses, en información que ás veces non chega, que se chega é parcial, en un entorpecemento continuo ás funcións que temos a oposición encomendadas, non? As queixas, tamén o dicía antes, as queixas son xerais, non só son do Grupo Municipal de Compostela Aberta. Témolo mencionado en diferentes ocasións todos os grupos da oposición, non? Queixas sobre estes atrancos, esta falta de transparencia. E por iso, levamos a pleno esta proposta para o próximo xoves, que esperamos que sexa aprobada por unanimidade, ou debería ser aprobada por unanimidade se existe talante democrático por parte do goberno municipal. Nesta proposta o que pedimos é acordar e restaurar os mecanismos de resposta que xa estaban aplicándose no mandato anterior e que a solicitude de acceso a información e transparencia se risan por ese decreto que se firmara no mandato anterior, no que 5 días despois de ter pedido a información, esta era facilitada. Así, consideramos que esta información facilitará aos grupos dunha forma rápida e que o Goberno e o Concello de Santiago terán unha maior transparencia. Máis nada. Gracias. Algunha pregunta? Sí. Non sei se lle pediron explicación xa ao grupo, quero dicir, a que se pode deber este retraso? Non sei, falta de persoal ou algo máis premeditado? Vos que credes? Falta de persoal non é, porque actualmente as están tramitando dende a alcaldía. Non é unha cuestión de falta de persoal, non. A cuestión é que modificaron o procedimento, todo ten que pasar por a alcaldía, para consultar calquer expediente do tipo que sexa calquera, a alcaldía ten sempre a última palabra e está claro que esta tramitación que están a seguir o único que provoca son atrasos e demoras. Estou segura que a alcaldía ten cuestións moi relevantes nas que estar atento e pode buscar outros mecanismos como había no pasado para que a oposición podamos acceder á información. No pasado, dende a alcaldía, delegaron esa competencia nas concellerías, éramos as concellerías as que nos chegaban as solicitudes de información, nós, cos responsables técnicos de cada departamento, facilitábamos esa información nos 5 días que falaba antes, non? Agora, parece que para saber calquera cuestión de competencia municipal todo ten que pasar por a alcaldía e o alcalde o que ten que dar sempre a última palabra e isto está a provocar claramente un retraso. As intencións que hai de fondo, eso eu xa sei, eu eso non o sei, pero un retraso e un entorpecemento da nosa función estás a dar nestes case 2 anos de mandato. Hai algunha pregunta máis? Pois, dalle. Pasado xa o capítulo do presuposto, estamos agora co tema dos remanentes, non sei se te xa unha opinión, se estás valorando, esa proposta que fixeron os socialistas sobre a que destinar eses remanentes, se tedes outra opinión, se todavía estás estudando.
non tivemos ningunha reunión co Goberno para falar de remanentes. Como sempre dixemos, o pleno de onte era de orzamentos, eran dúas cuestións diferentes. Estábamos a falar do documento orzamentario, un documento onde non quixeron incorporar as nosas achegas, onde non modificaron absolutamente nada, e deso se trataba o pleno de onte, non dunha cuestión de confianza sobre o pleno de orzamentos. Creemos que era importante vincular unha cousa ca outra. De momento, o Goberno non nos convocou a ningunha reunión para saber a nosa opinión desa proposta que fixo sobre remanentes. A nosa proposta que lle presentáramos con anterioridade era moito máis ambiciosa, polo tanto, esa distribución que quere facer sobre os remanentes parecenos insuficiente. Teño que recordar que nos na proposta de Compostela Aberta pedíamos como mínimo 4 millóns de euros de axudas para os sectores vulnerables por esta crise, non? Para a hostelería, para o comercio, para o sector cultural, pedíamos como mínimo 4 millóns de euros, non? E na proposta de Bugallo, pois non se chega a esa contía. De todas formas, como dicía, quixemos desvincular unha cuestión de outra. De momento non hai avances nesta proposta, nin fomos convocados a ningunha reunión. Que se poden esperar da negociación dos remanentes? Quero dicir, as cousas estuven bastante tensionadas para a negociación ou non negociación dos presupostos. Entón, que expectativas tedes? Como credes que se vai levar ao tema da negociación dos remanentes? Bugallo dixo que sí poderíase incorporar algunhas propostas da oposición. Non sei, un pouco en que actitud o vedes vir. A verdade é que o resultado da non negociación dos orzamentos foi moi decepcionante, non? E o que mostrou foi un goberno que non é dialogante e que non ten vontade realmente de aceptar propostas, non? Si de escenificar que é aberto, que quere diálogo, que quere propostas, porque no seu relato sempre trasladaron iso, non? Cos orzamentos, pero a realidade é que non aceptaron nin 10 euros de modificación do seu orzamento, non? De ninguén. Non poden decir, como dixeron, que as propostas non eran realistas cando había propostas para todos os gustos, para todas as contías. Había propostas dende 3.000 euros para renovar un aseo nun CEIP de Santiago ata propostas máis ambiciosas, e o Goberno de Bugallo non modificou nada. Entón, como afrontamos agora a negociación de remanentes? Pois nós, dende a nosa vontade sempre facilitadora e con ganas de chegar a acordos polo ben da cidade, non? Porque o máis importante é a cidade, e a cidade non ten a culpa de ter un alcalde soberbio, pero a realidade é que o alcalde ata o momento non mostrou ningún tipo de vontade de chegar a acordos, que sería o mínimo que se lle podería pedir a un goberno minoría, non? E de feito, se me permites, onte, por facer a valoración do pleno, unha valoración pequena, que creo que ben vinculada a esta cuestión da vontade de diálogo, o alcalde onte aprobou os orzamentos grazas a Compostela Aberta. Pero no discurso do alcalde de onte non houbo ningún tipo de mostra de agradecemento, non? Quero dicir, o alcalde onte incluso foi crítico con Compostela Aberta. Grazas a nós, Santiago ten orzamentos, non o fixemos polo alcalde, non o fixemos por este goberno, fixémolo pola cidade. E grazas a nós, Santiago ten orzamentos, e o alcalde non ten ningunha excusa para non licitar e asuricar e executar todo eso que di que ten pendiente e que ten, e que non teño unha bola de cristal, pero vémonos aquí dentro dun ano, estou segura de que non vai a ter executado, non? Grazas a nós, Santiago ten orzamentos, e o alcalde, no seu relato, nas súas declaracións, parecelle que se lle esquece que nós viabilizamos esos orzamentos e o Partido Popular votou en contra. Entón, por a nosa parte, vai haber sempre altura de miras, vamos a intentar sempre chegar a acordos polo ben da cidade, pero as actitudes que mostra este goberno demostran que a mellor eles sí que non están á altura da cidade. Outra pregunta, en relación a solicitudes de información. No pleno do orzamento se escribiu
Oi, non sei se contestar a eso. Si creo que ten que ver, bueno, eu creo que se hai divisións internas, o Concello de Santiago, dunha cidade de case 100.000 habitantes, ten que estar por riba de calquer división interna. Facilitarlle a oposición algo que é o seu dereito, que a poder realizar as funcións de control do goberno, tamén ten que estar por riba diso, non? Entón, se existen, que as superen e que nos faciliten esa documentación a oposición. Que non creo que teñamos que ser os perxudicados, porque ao final o perxudicado é o Concello en temas de transparencia, non? Alguna cousa máis? Vale. Pois nada, moitas gracias.